Nas súas mans aniña o sol que fai camiños. Cada camiño é máis curto no seu mar. E sinto o mar bravo rosmar nos seus ouvidos. Coma un barco cheo de estrelas navegar. Igual que un mago ilusionista soñadora. Un espello multicolor a contraluz. A súa risa que engaiola e a aurora. Nos seus cabelos a recende a frol da uz, facendo camiño soña Marta polas rúas da imaginación. Nas súas mans frías arde un corazón. Cando falo a miña voz é Marta, cando escoito sinto a súa voz. Explosión de luz que ilumina no arredor. E a fonte do meu calor. É tan fermosa coma un río de armonías, como un xardín eterno no verce do sol. O arco da vella nas montanas da ledicia, refuxio e fortaleza, Marta, meu amor. Refuxio e fortaleza, Marta, meu amor. Refuxio e fortaleza, Marta, meu amor. Urbano Cabrera, como estás? Tes plans para hoxe? Plans para hoxe? Sí, porque estou pensando agora en canto remate o programa vou ir para casa e vou poñer dous troncos alí na estufa, que aínda non teño cheminea. E mentres preparo a cea... Vas a ter de fume a casa, entón? Pero dáme igual, non, estufa, aínda non teño chimenea. Pero estaba pensando que ti ao mellor estiveses aí tocando tranquilamente porque que gusto, eh? Sí. Que maravilla. Moitas gracias. Bueno, se queres, falamos agora. E se non, levo o disco, vale? Pa ti, Penalba, Penalba. Pa ti, Que axiña tenemos un novo, por certo, non? Sí, bueno, estou preparando así os temas inéditos e En galego? Sempre, eu toda a miña... Máis de 500 levas escritas en galego. Sí. Eso... Son un acérrimo defensor do idioma galego no eido da música, que penso que está bastante maltratado e penso que entre todos deberíamos darlle pulo. Estou completamente de acordo. Porque a nosa lingua temos que estar orgullosos dela. Case mellor que non veñas, porque estou aprendendo tamén a tocar a guitarra. Entón estaría toda a noite molestando. Urbano, moitas grazas por pechar hoxe musicalmente. Grazas a vos por convidarme. Buenas tardes. Un placer.